fin está a rematar xaneiro, vai, mes que durou 365 días que durou o mes, xa iba sendo hora que rematara. Fíxense o que nos doeu este mes, que xa temos que tirar de pesetas, temos que tirar da nostalgia. A pasar moi ben esta tarde, como cada tarde, a nosa compañeira Hilda, porque está nun dos grandes eventos gastronómicos do ano, a Festa do Cocido Porco Celta, rodeada de 800 persoas que van a probar tamén ese manxar, e, por certo, cun convidado de luxo, nada máis e nada menos que Romai. Da altura. Este dueto seguro que non o agardaban, os nosos espectadores. Hilda, xa lle podes dar ben de comer que Romai está en idade de medrar. A pasar moi ben esta tarde, como cada tarde, a nosa compañeira Hilda, porque está nun dos grandes eventos gastronómicos do ano, a Festa do Cocido Porco Celta, rodeada de 800 persoas que van a probar tamén ese manxar, e, por certo, cun convidado de luxo, nada máis e nada menos que Romai. Da altura. Este dueto seguro que non o agardaban, os nosos espectadores. Hilda, xa lle podes dar ben de comer que Romai está en idade de medrar. Tamén temos, como cada sábado, o noso querido José Luis, o home que lle susurra os cocidos, o home que fala coas cachuchas, e o mela nos quedará Portugal. Eu digo que sí, dende logo que sí. Digo unha cosa, as bifanas a mí me encantan, me están boísimas, da gusto. Cando vou a Portugal sempre trato de comelas. E sabes quen o está... Uns intres do que botamos de menos as pesetas, pero certo é que hoxe en día tanto ten ter uns intres do que botamos de menos as pesetas, pero certo é que hoxe en día tanto ten ter... Eu tarxeta, Lamela, é certo que sempre levo un pouquiño de efectivo polo que poda pasar, pero case sempre, por non dicir sempre, pago con tarxeta. Pois como a nos, Adri, o certo é que cada vez máis xente, dino os datos. Ademais, neste sentido, a pandemia marcou un antes e un despois, porque no ano 2019 ainda era o 83% da poboación o que pagaba con efectivo. E fíxense o que cambiou a pandemia, porque no 2022 xa era o 66% da poboación o que pagaba en efectivo, baixou moitísimo esa porcentaxe. Falamos de que o 32% dos pagos que facemos de forma presencial xa os facemos coa tarxeta, xa non digamos do teléfono móvil. Eu, por exemplo, son das que usa sempre o teléfono móvil para pagar absolutamente todo, porque é moito máis cómodo, levamos todo no teléfono móvil e así pois xa temos todo solucionado. Pois como a min o 7 e o 15, entre o 7 e o 15% da poboación. E nós o que fixemos foi sair á rúa a preguntarlles a vostedes cal é o seu método de pago, se efectivo ou con tarxeta. Tiña 8 anos. Ti recordas ese momento, o cambio das pesetas e euros? E recordo eses 2 anos, non? Do 2002 ou 2004, que convivían pesetas e euros. É certo. Era un auténtico Cristo todo, porque ías con pesetas, devolvíanche euros, non sabías como eran as contas, tiñas que ter un acto de fe. Totalmente. Ou entregar os cartos. Eu teño moi vivido... As pesetas, que maravilla, as pesetas. Como se botan de menos. Meu querido José Luis, como estaba un menudo día cando había pesetas, lembras? Ten pesetas a 6 euros? Eu vou vos dar un exemplo. Como que non? Digamos que está en prácticas. Sí. 4:16 minutos, temos que falar agora de algo que acontecía a pasada fin de semana. Que cousa máis fermosa, Rosa, Aquí en Hora Galega facemos de todo, Xa ata bautizamos. Faille honra a súa predecesora Rosa, que a nosa cámara, que tamén é unha muller ben fermosa. E cando son as 4:40 minutos da tarde, temos que falar agora, Lamela, dun sector que pasa gran parte do ano preparándose pro seu gran momento. Falamos do sector das orquestras. E se falamos de orquestras, temos que ter con nós... Estando enfermos. Sí, estando enfermos, María, eu vin a xente, María, baixar en medio dunha actuación a vomitar debaixo do palco. Sí. Tempada de verán, que estades aí a tope. Que traballades? De luz? Tía, eu... É que vexo que o debate é na lina do directo. Nese momento no que estás a piques de sair, non? Que estás fatal, que te atopas feito polvo. Frito, José Luis. Mira, mentre vos repoñes... A ver, cantade claro, eu quero que vos molledes. Ata que... Ben feito por non subir. Que máis dá o que pese un para facer ben o seu traballo. Pero ti en que notas esa exigencia? Pode darse o caso de que alguén perda o seu traballo por engordar ou por cambiar físicamente. Se aquí, no noso equipo de reporteiros, hai unha persoa que nos pode dar a todos unha clase de deporte, de constancia, ese é o noso compañeiro David Vilares, que non está a facer agora mesmo halterofilia, pero está en Fisterra a contarnos como quedou a tarde da man das mellores fontes oficiais que un pode ter, os veciños. Vilares, contanos como vai a tarde. Que temos a gran sorte de falar con el en directo.
ti mellor, outro, Adrián. E agora chega o momento de achegarnos á mesa que máis nos gusta. Non é unha mesa de debate, non é unha mesa de Mira como consumo. nos levantamos, compaxinados Ao unísono, non? para ir merendar. Veña. Por favor, é o momento que todo Galicia estaba agardando. Ese que